Bueno, o contacto que tuve ca cultura e ca literatura galega, en realidade, nacín no ano 33, non tuve quen me guiara, entonces era un pouco así, como bonamente fun lendo a Rosalía, a Curros, a Pondal. Despois xa cando tiven este amigo que recitei antes o poema, pois para min foi un descubrimento, porque nada menos que me prestou naquela edición que estaba prohibida, porque se fixera en Buenos Aires, pois a obra cumbre de Castelao, sempre en Galiza. E a partir de aí, pois xa fun tomando contacto con poetas, con escritores, con ensayistas, fun sempre moi aficionado a comprar libros. Eu creo que de Grial hasta a actualidade, xa non, porque xa me fun arruinando, pero ao principio creo que os teño todos os libros todavía. E o meu interés por a cultura galega é profundo e sempre hai que tratar de aprender máis, porque canto máis se estudie, máis interesante se encontra. Pero xa digo, aquela época foi para nosotros moi silenciosa e a xente que nos podía falar, pois é curioso, claro, pois hai que poñerse naquela época, que Deus queira que non se repita xamais dos xamases, pois non falaba, tiña medo sencillamente. Pero son un aprendiz da cultura galega, indudablemente que sí.